proxecto? Pois este proxecto nazou xa vai, se non que me corrixas, hai 5 anos, si, vamos para o 5º ano. Pois naceu no movimento da xuntanlla do Piché por unha necesidade, non, de unha escola de ensino en galego, de inmersión lingüística en galego, e, bueno, eu non estou desde o principio no proxecto, é o 2º ano que estou aquí. Moi ben. E nesta escola só se fala galego. Por que non conviven o galego e o castelán como no resto dos colexios? Porque non convive o galego e o castelán. O galego e o castelán convive, o que pasa é que aquí a educación en galego porque hai unha necesidade no país de que así sexa. E a aposta que temos dende a escola, unha escola de inmersión en galego. Moi ben. E despois de investigar descubrimos que as aulas están organizadas en recantos. En que consisten estes recantos? Pois xusto agora cando chegábades, estábamos no xogo por recantos, é distribuir, digamos, as salas en espazos. Aí temos un recanto de movimento, agora no que estamos neste momento é o recanto de lectura, asamblea, onde nos reunimos todas as mañás, digamos que é para un espazo máis tranquilo, de conversa. Hai outros recantos de xogo simbólico, de material de experimentación, e as crianzas distribúense en pequeno número por cada recanto durante certo tempo. Hai unha serie de normas para usar cada recanto durante un tempo, sempre ten que quedar arrumado, e así vamos rotando por todos os espazos. Entonces, por que o nome desta escola? A escola semente representa simbólicamente aquelo que Álvaro Cunqueiro expresou nun verso, as 1000 primaveras máis da nosa lingua. Nos, os pais e as nais que están na escola, a xente que colabora ca escola, todas as persoas que están conseguindo que esta escola continúe a recibir nenos e nenas, queremos crer que esta é a xeración das 1000 primaveras máis, porque creemos que este modelo innovador, educativo, de inmersión lingüística, pois garante, ou, cuando menos, é o mellor modelo que garante que os nenos e as nenas castelán falantes adquiran a lingua galega e que os nenos e nenas galego falantes continúen falando a súa lingua sen ningún problema. Entón, somos unha escola con sementes de futuro, pero non só de futuro, senón que neste momento xa están a crecer aquí na nosa escoliña. Moi ben. Por último, dende que anos ata que anos poden estar aquí? A semente ten nenos e nenas de 2 a 6 anos. Entón, pois hai iso, un período inicial onde, sobre todo, pois, ca participación das familias, pois, nese primeiro período hai unha intervención para facilitar as crianzas. Pois como é a semente que facedes no día a día? Pois na semente traballamos por rutinas e en base aos principios, non? Para nós a lingua é un pilar fundamental, logo tamén o feminismo, non? Partimos sempre dende aí, o respeto cara á contorna, cara ao medio. Temos unha horta, xa unha pena que non quedamos aí, porque é unha horta maravillosa, onde pasamos mañás enteiras. E digamos que un pouco a rutina divídese todos os días do mesmo xeito, non? Chegamos, hai unha benvida de todas as crianzas, dispoñémonos neste recanto en círculo e damos os bons días pola mañá. Vemos quen veu ou quen non veu a escola e cantamos as nosas cancións. Estamos comezando a regueifar, ainda que hoxe estamos un pouquillo menos animados para a regueifa. E despois da rutina estruturamos que vai ser o resto da mañá. Vamos anticipando o que vai a suceder, ainda que moitas cousas son veñen da improvisación pura, non? Porque aquí a rutina está, pero tamén se rompe. Despois deso pasamos á parte de alimentación, tomando un petisco de media mañá, fomentamos a autonomía e logo hai unha etapa de higiene e aseo persoal e logo pasamos a actividades ou pequenos proxectos, dependendo do que estemos traballando, onde hai unha parte un poquinho máis dirixida e despois deso xogo por recantos e saído Entón, que exterior. diferenzas pode aportar esta escola ás outras que pode haber nos outros? Que cambios se notan aos nenos? Que cambios se notan? Bueno, os nenos son todo cambio, sobre todo nesta etapa de 2 a 6. Para min a gran diferenza
con outras escolas é dende o modelo que seguimos, que como comentaba Sergio antes, é un modelo cooperativo, colaborativo, militante, onde as familias forman parte. É unha gran diferenza con outras escolas onde tens que picar na campainha para que che den a crianza, é aberto ás familias. Logo hai un compromiso moi grande coa lingua e hai un respeto absoluto polo ritmo das crianzas. Para mí son cousas que diferencian de raíz esta escola de outras polas que eu estiven e das que coñezo ou visito. A gran diferenza, o respeto absoluto pola crianza, polos seus ritmos, un compromiso coa lingua e un traballo colaborativo onde as familias e a contorna son parte da escola. Entón, tanchas contas. Ben, contoche. As escolas semente son un proxecto autogestionado. É dicir, nos mesmos, os pais e as nais, xente colaboradora, temos como prioridade manter a escola aberta. Hai que pagar ao profesorado, hai que pagar a luz, o aluguer. Como proxecto innovador é interesante pola implicación das familias. Moitas das familias de semente pois son galegofalantes, mas hai familias castelanfalantes, por exemplo, que cando comezan cando entran na semente como familias, que a crianza que fala castelán, elas mesmas falando castelán, empezan un proceso de galeguización, galeguízanse, é dicir, elas comprométense co proxecto, o proxecto colectivo, a mudar os seus hábitos lingüísticos, non? Porque queren que o seu fillo, neste caso que non fala galego, adquira o galego. E saben que seguramente a escola, o que é a inmersión lingüística na escola non chegue para que ese neno ou nena acabe falando castelán. Entón, desde a propia casa, estamos a ver que hai familias que mudan de lingua e que facilitan ese aprendizaxe da crianza. É interesante porque, en certa maneira, é un espazo onde se está innovando todos os días. O principal obxectivo da semente é transformar o noso país, a nosa sociedade, a través da educación das crianzas. Isto, por suposto, faise desde un proxecto que prima a alegría, o benestar, a saúde, é dicir, o que é o contacto con a natureza, o que son hábitos alimentarios, o que é a ferramenta do xogo, do lúdico, da festa, pois traballamos moito nas aulas, porque sabemos que unha crianza feliz é unha crianza libre, non?